Xa non quedan, á túa chegada, flores aladas. Ousando voar, pereceron. As súas plumas, esqueletos de zume, alimentan a terra engurrada. Xubilosas regresarán, cando non me pertenzan. Non agardaron os virrios a túa vinda. Os seus pétalos, silenciosos viraventos, sucan agora, hai tempo xa, terra fecunda. Tan só eu por ti agardo, coas mans espidas e os zapatos lustrosos, que a túa cálida choiva cubra, sosegada, o meu corpo estéril, que sacien as miñas vaguas a sede dos teus corvos. Xuntos marcharemos, cando ninguén nos vexa.